A USC volve a apostar pola formación para maiores de 50 anos en Ribeira. Patrimonio, fotografía e uso do móvil centran a nova edición de Camiños de Coñecemento e Experiencia. O Centro Cultural Lustres Rivas volverá a converterse este mes de xuño nun espazo de aprendizaxe para a poboación maior de 50 anos. A USC pon en marcha en Ribeira a 10ª edición de Camiños de Coñecemento e Experiencia. 10 anos en que a Universidade de Santiago, en colaboración coa Consellería de Política Social, nos achega o coñecemento científico ás persoas maiores de 50 anos dun xeito próximo e máis ameno. O programa inclúe seminarios e obradoiros sobre documentalismo fotográfico, patrimonio histórico e uso práctico do teléfono móvil, combinando teoría e actividades culturais. Os días 5, 8, 9, 10, 11 e 12 de xuño, ás 16:30, ás 4:30, de 4:30 ás 6, vanse a desenvolver estas sesións teóricas e prácticas nas que os veciños e veciños de Ribeira, sin costo ningún, poden facer a matrícula e temos a oportunidade de mellorar o que é o noso coñecemento sobre a historia e o documentalismo fotográfico e un uso máis proveitoso do móvil. Dende o Concello destacan a boa acollida dunha iniciativa que achega o coñecemento científico dun xeito próximo e participativo. Ademais, subliñan a importancia de promover o acceso á formación ao longo de toda a vida e favorecer o envellecemento activo. Desde el Gobierno municipal entendemos que en una sociedad el acceso al conocimiento no puede entenderse como un privilegio, sino también para todos y no puede estar reservados únicamente a una etapa concreta de nuestra vida. Compartir experiencias, mantenerse intelectualmente activo es una oportunidad permanente para todos nosotros. As clases desenvolveránse en horario de tarde e a matrícula, totalmente gratuita, xa pode formalizarse no propio centro cultural, por correo electrónico ou teléfono. Presentamos, en definitiva, una propuesta dinámica y participativa en la que tendremos, como decía antes, pues conferencias, seminarios, visitas guiadas, ¿no?, que estábamos hablando, y actividades prácticas. Para el Gobierno municipal, para nosotros, que Ribeira forme parte de este proyecto supone una excelente noticia. Significa oportunidades de aprendizaje, reforzar nuestro tejido social y combatir esa soledad que también, repito, en el área de servicios sociales lo marcamos significativamente. As sesións comezarán o vindeiro 5 de xuño e incluirán tamén saídas culturais como unha visita ao Pazo de Goiáns.